amigas e amigos de Vila García de Arousa, neniñas e neninos de Carril, de Vila Xoán, de tantos lugares fermosos. Ben sabedes quen son eu, o persoaxe máxico do Nadal galego, a persoaxe máxica, que chamábase o Apalpador, nas montañas do Courel, a Palpa Barrigas, nas serras do Ancares, Pandigueiro, nas montañas de Ourense. Baixábamos castañas asadas as nenas e nenos que tiñan fame, porque neste país houve moita fame, nunca debemos esquecer. Mas hoxe, que se achega o Nadal, quería vos pedir un favor. Amiguiñas e amiguiños, agasallade verbas. Agasallar verbas, preguntaredes vos, como podemos facer eso? Pero é máis difícil, verbas vivas da nosa lingua. Pois, por exemplo, Teixo, Bidueira, Buxo, Érbedo, Loureiro, Illa, Marexada, Néboa, Brétema, que debemos agasallar cuidándoas, plantando árbores, non deixando que a xente manque a terra, non tirando lixo, desprazándonos en medios como a bicicleta, como o tren, que temos aquí un tren fantástico e fermoso. E eu tamén quero vos pedir un favor, que hai que defender a saúde, e eu podemos defender tamén con verbas da nosa lingua, con froitas, ameixas, cenouras, leituga, avelás, noces, mazá, laranxa, canta laranxa aí por aquí. E tamén, pois, con leite ecolóxico das gandeiras do noso país, e con peixiño da ría, das mariscadoras. Escoitademe unha cousa, eu tamén aliméntome de contos. E vou vos dar de xantar un conto, porque os contos alimentan a imaginación. En principio éramos nós, as árbores, que eu veño de terra de árbores. Éramos fortes, éramos febles, diminutas, xigantes. Chegastes vos, os humanos, no principio convivimos. Nós éramos froito, vos erades poesía, como Rosalía. Nós éramos sombra, vos erades cantiga. Mas os humanos esqueceron. Bueno, algúns humanos esqueceron. Cortaron, nos talaron, nos queimaron, ensuciaron o noso mar. Porque as árbores estamos tamén enamoradas do mar, que traía nevo e as chuvias, que nos daban forza. Ata que un día as árbores choramos a xeito de brétema, de chuvia, de nevo, de choiva, de neboeiros. E unha nena de Carril ficou dormidinha debaixo dunha árbore, meia de cortegada, e a árbore entrou no seu corazón. E cando despertou decidiu plantarse. E cando todo o mundo ollou para lá, viu aquela nena plantada, e todo o mundo decidiu plantarse. Plantarse en contra dos lumes, do lixo, da contaminación. Plantarse en contra do cambio climático, da violencia de xénero. E ese tempo chamámoslle esperanza, que é o que vos poden desexar os apalpadores para este ano. Esperanza. E tamén un agasallo diminuto. Hoxe vou vos tocar o meu corazón. Escoitade, un peitoque de madeira de Teixo, que o fillo do apalpador chamase Teixo, Co meu cestiño de madeira de Salgueiro, co meu burriño que se chama Río Lor de madeira de Bidueiro, marchamos. A ver se collemos unhas ameixiñas. Coller non, mariscar non. Mercar unhas ameixiñas ou algún peixiño de aquí, desta contorna. Adeus, amiguiños, vome. Burro outra parte, vale? Vamos! Burriño Río Lor!